Hai unha serie de explicacións xerais sobre a zona de especial conservación Pena Trevinca e arriba o que hai xa directamente é onde ir, de acordo que visitar, máis algunhas informacións colaterais. Pero fundamentalmente, para nós o máis importante, porque somos xeógrafos, foi este mapa, este panel, que é un panel enorme, que basicamente o que fai presentar é un gran mapa da zona, de acordo? Entón, neste mapa temos representado o que é a zona de especial conservación Pena Trevinca. Ten un sentido bastante distinto, ten un sentido bastante diferente. Aquí tedes a man esquerda todos os paneles que os dicía abaixo, que son as 6 puntos de interese dentro do Concello da Veiga, os cales, moi importante, isto está relacionado cas rutas, se pode acceder a través das rutas, de acordo? É dicir, aquí tedes a ruta que temos máis próxima, o lugar de interese que temos máis próximo, que é a da Boa de Ocelo, de acordo? Entón, aí está explicado canto se tarda e unha estimación, evidentemente, depende moito da xente.